Bueno, coñece, o mesmo posicionamento, por certo, eu decía outro día que parecía increíble que o Partido Socialista aquí en Galicia defendera a proposta do goberno. Sabemos a opinión de Castela Mancha, gobernada por un presidente socialista, ou por lo menos a que manifestou estes días, a que manifestaba onte o presidente de Asturias, Comunidade Socialista, a que manifestaba, por exemplo, o candidato socialista nas vindeiras eleccións en Castela e León, todos en contra, todos dicindo que é un disparate, todos dicindo que isto beneficia a unha comunidade autónoma e perxudica a todas as demais. Cada vez se fai máis evidente que isto é así, e agora vendo que non só isto se decidiu nesa reunión entre o presidente do goberno e o representante dun partido que nin siquiera forma parte dun goberno, o señor Junqueras, sino que só houve reuniones anteriores, reuniones secretas, reuniones que non nos contaron, donde todo estaba dirixido a beneficiar clarísimamente a unha comunidade autónoma e todo aquilo co que se beneficia é o que se nos detrae os demais. E no caso de Galicia, especialmente, estamos vendo os números son intolerables e, por lo tanto, faremos todo o posible para que eso non se faga unha realidade e que nos colocamos de repente na cola das comunidades autónomas en canto ao financiamento e que imos recibir inda menos do que aportamos. Os mecanismos de solidaridade, de igualdade, saltan polos aires simplemente en beneficio da permanencia de Pedro Sánchez. Non pode ser, non. Isto, eu sinceramente agardo que non sexa así. Aquí tiñamos a declaración de Galicia hai algo máis de 4 anos agora, onde varias comunidades autónomas de distintas cores políticas nos pusemos de acordo no que podía ser o financiamento e de repente todo isto la reventa polos aires porque unha sola comunidade autónoma e o egoísmo de permanecer no poder de Pedro Sánchez decide que todo eso non vale a pena. Por tanto, é o que imos decir agora en Madrid, na reunión que vai haber, supoño que o dirán a maioría das comunidades autónomas. Supoño, só digo, eu falo en nome de Galicia. E desde logo a posición de Galicia vai a ser a posición desta comunidade autónoma. O que nos convén, o que necesitamos e o que non podemos tolerar. Si coincidimos coa maioría, que parece ser que vai ser así, pois eso será unha demostración máis do que se propón vai en persuicio do interese xeral de prácticamente todas as comunidades autónomas de España. Sobre Mercosur, esa última pregunta, ¿cuál es tu opinión? Bueno, o temos dito, Mercosur ten que firmarse cunha serie de salvagardas que aseguren que os produtores españoles e os produtores galegos non van a salir perxudicados. E iso quere decir que o que non podemos é competir en condiciones de desigualdad, o que non podemos é ter unha serie de normativas para producir o que aquí se fai e despois se vende, e que de repente se cheguen ao mercado moitos produtos que compitan cos nosos que non estén suxeitos en absoluto a ningún tipo de reglamentación. Eso nos sitúa en desventaxa. Por lo tanto, o que ten que facer, desde logo non sei o que pedimos, e o que ten que facer o Goberno Central, que é quen negocia a nivel de Unión Europea Mercosur, é exixir que, se isto vai adiante, vaya con esas salvagardas, senón non estaríamos nunha situación de absoluta desventaxa que sería moi perxudicial. Por lo tanto, se Mercosur vai adiante, ten que ser con esas condicións e ao mesmo tempo aproveitar para lanzarlle a Unión Europea a mensaxe porque son cousas ademais que van ligadas de que o novo período económico non pode supoñer un detrimento en fondos como a PAC ou fondos como a pesca, porque entonces tamén outra vez estaría colocando as rexións máis agrícolas, máis pesqueiras como é Galicia nunha situación de desventaxa. Por tanto, espero que a Unión Europea sexa consciente desto e espero que o goberno español sexa capaz de transmitir todo isto. Dende logo, para isto, o apoio de Galicia vai non ter sin ninguna dúbida.